primeiro para presentar Viveiro e a súa gastronomía, en concretamente o noso produto estrella que é a merluza do pincho de celeiro. Agradecemos ao Cahoteles por darnos esta oportunidade para que todo o mundo coñezca a merluza que é pescada polos barcos de celeiro, porque o sector pesqueiro tamén é importante no noso concello, non? Agradecer tamén a Portos de Celeiro que nos van a donar esa merluza para facer a degustación que se vai facer esta semana. Hoxe estamos aquí en Porto do Camiño, pero mañá vamos a Gijón e un pouco dentro de presentamos a nosa merluza, o noso produto estrella gastronómico, tamén Viveiro, non? Porque creo que o turismo gastronómico cada vez é máis abundante e nós temos tamén temos produto e temos tamén cidade para vendelo. Temos a Festa da Merluza, que é unha festa a máis importante da comarca da Mariña, das máis importantes, que creo que ninguna festa gastronómica presenta, ou moi poucas, un mesmo produto en sete modalidades, non? Hasta temos a merluza en pizza. Entonces, esa feira facémola, esa festa gastronómica facémola en xulio. A parte, ademais, acadou estes últimos anos distintivos de Galicia Calidade, o distintivo que fai pouco obtivemos que fomos a presentar, que é o Friend of the Sea, que é a parte do produto que é a sostenibilidade con que actúan con ese produto, non? Un produto o premio de sostenibilidade. Invito a xente que veña a degustar esta merluza en diferentes modalidades. Estou segura de que aquí van a preparar estupendamente e verán a diferencia.